Chámase Manuel e vive na casa de San Cibrán dende hai un ano. Tiña unha vida normalizada, pero por unha cuestión do destino acabou perdendo o todo. Para coñecer historias como a deste home, as portas deste centro de acollida abren hoxe de par en par. O vindeiro domingo é o Día das Persoas en Fogar, unha situación a que se enfrontan 40.000 persoas en España. Caritas explica que por moi resolta que pareza a nosa vida, ninguén é alleo a acabar na rúa. Para concienciar sobre esta realidade e tamén para normalizar entre a sociedade, o organismo humanitario decidiu hoxe abrir as portas das súas casas. Hai moita xente que non sabe o que é este centro. Moita xente, moitísima xente. Moi cercanos a nós. Entón, por iso, o fixemos a primeira... Xa fixemos, non é a primeira vez que o facemos, e notamos que, efectivamente, incluso xente profesional, me refero, de outros concellos e tal, que non sabían destes recursos. Porque isto, ao final, é un recurso para todo o mundo, non? Ademais de ofrecer un fogar, esta casa de San Cibrán busca inserción dos seus residentes. Os profesionais que aquí traballan ofrecen proxectos personalizados para atopar traballo ou unha prestación social. Hai xente que estuvo na calle, por desgracia, e aquí, bueno, pues se pode reinsertar, pode empezar outra vez, despacito, porque unha vez que se pierden é moi difícil, non? E tamén notamos, eu queria sempre decir o mesmo, que cando hai apoios familiares, pois, ou de un amigo, ou de un conocido, que se ve que esa persona sale primeiro, non? Neste centro de acollida viven arestora 9 persoas. Eles prefiren chamarlle casa, porque ao fin e ao cabo son unha gran familia. É importantísimo que sea casa, porque que non sea un centro, por exemplo, non, que sea unha casa. Cada un é libre de contar o que ten, nadie sabemos de por que está aquí, se non está porque ten que estar, punto. Ademais desta xornada de portas abertas, na casa deuse lectura un manifesto para que ninguén viva sen un fogar. Para iso pide medidas concretas como a posta en marcha dunha renda social ou unha modificación das políticas de vivenda pública para que, entre outras cousas, se regule o mercado de alugueiros.